dan nome ás nosas rúas e ás medallas máis prestixiosas. 100 anos despois, as súas ideas seguen a marcar o noso camiño. Loitaron por facer da nosa cultura unha cultura universal e situar o galego en pé de igualdade con calquera outro idioma. Mais, canto sabemos realmente deles? Pedrallo, Risco, Castelao, Cuevillas. Sen eles non sería posible imaxinar a Galicia de hoxe. Nun mesmo momento produciuse unha concentración excepcional de talento e coraxe. Galicia, de nós a nós. Do 3 de outubro ao 17 de xaneiro no Museo Centro Gaiás. Unha homenaxe á xeración que mudou para sempre a historia galega.